Maleta feita en estes intres a piquer de sair para Grecia. O ultrafondista chantadino Fernando Ibarra participará esta fin de semana na Spartathlon, cualificada como unha das probas máis duras do mundo e tan só unha semana despois de ter superado a Transgol de Francia. Almanaque ben axustado, pero moi ilusionante nunha tempada de incontestable intensidade para o atleta e os seus crecentes seguidores. A maleta pequena porque, bueno, ahora se aparece unha carreira pequena tamén, anda que non é. Pero sí, esa tarde deixamos la feita e esta noite pues, viaxaremos de cara a Grecia. Bueno, Spartathlon é unha carreira, dices, pequena, pequena en tempo, pero non en intensidade. Contanos como é. Sí, a Spartathlon véndese como... Bueno, eu creo que é a carreira máis dura do mundo. Claro, cada unha ten unha dureza, pues, nun sentido, non? Pero, bueno, esta ten varias cosas que a fan dura. Por exemplo, a longitude de 246 kilómetros, o sea, é bastante. Os cales se percorren por carretera, se sube en monte, se baixa por unha zona de rocas con bastante dificultade, polo cal tens que dominar dos terreos, se corre de día, se corre de noite, se alcanza os 44, 46 grados polo día, baixa menos, bueno, a 3 grados pola noite, neboas pola mañá, casi todos os anos certa tormenta tamén, o sea que temos ter agua. Quero dicir, ten moitos ingredientes para dificultar. E logo, pues, engadidos por parte da organización, pues, veñen uns tempos de paso controlados cada 20 km, o cal non che dá marxen para poder recuperarte en caso de calquer baixón que podas ter, físico, anímico, ou de calor, un golpe de calor, de, bueno, calquer cosinha que podas ter, pues, che pode costar quedar fora da carreira. Unha carreira continuada, mellor dito, ultramaratón, sen descanso, entre Atenas e Esparta, na que se darán cita uns 400 deportistas convocados polo seu currículo. Non só todos seguidos, sino mirar de non pararte. O sea, claro que tens que beber nos avituallamientos, claro que tens que comer algo, pero moi poquinho, a puñados, medios puñados, e non parar porque o tempo que podas gañar nos sitios de paso non son acumulativos. Entonces, no momento que pasas unha estación, pues, a seguinte se empeza a contar. Polo tanto, non podes perder como en ningún momento. Entonces, sí, é unha carreira tamén dura en eso que te obriga a manter un nivel alto, pues, que nos primeiros quilómetros, pues, creo que anda en torno aos 5 minutos e pouco segundos por quilómetro, o cal é un ritmo bastante curioso para correr durante 30 horas, ¿no? Como te atopas físicamente de esos problemiñas? Bueno, me atopo como se acabara onte Francia, ni máis ni menos. Recuperación, bueno, é cansanzo máis ou menos como viñe, tampouco que viñera excesivamente canso, pero, bueno, os problemas de tendós e de tobillos sí eran bastante graves. Bueno, que eso non son 3 semanas nada máis, non deu moito tempo. Vamos un pouco requempeante, pero, bueno, sabemos que o podemos suplir con outras cualidades que temos. Por exemplo? Por exemplo, moita cabeza, estamos acostumbrados a correr con dor, estamos acostumbrados a situacións límite, témolas moi frescas na memoria, por lo que falamos de Francia tamén, e entón, pues, bueno, eu creo que tamén temos que aproveitar eso que aprendemos ali e manexalo en Grecia para poder sobrevivir, pero cando menos, pues, dala rematado, porque xa sería moito. Moita xente colga na súa habitación, bueno, na súa sala, a invitación que se manda ao Spartathlon xa como éxito, non? Sin chegar a ir a correr. Por lo tanto, os que arrematan, pues, que é menos do 50%, quero recordar que 30, 30 e tantas edicións que leva, menos do 50% de xente remata esa carreira. O cal, por fala da súa dureza. A idea é arrancar o sábado a 7 da mañá e completar o percorrido nun máximo de 30 horas. O entorno máis clásico imposible para unha carreira inspirada na máis esencial historia. A salida desde o Partenón, pues, cuidado, non? Eso sí, xa é un luxo. Logo percorrido, pues, por Corinto, pues, o sea, bueno, Esparta, bueno, non sei, eso é vivir a historia pura, non? Date conta que vamos a facer o auténtico percorrido do que hoxendía se chama unha maratón, non? Que está como 42 km, que é a famosa batalla de Maratón, onde Filipides, pues, vai a traer a famosa noticia, logo de Dala, pues, morreu reventado. Pero, bueno, quero dicir, bueno, un historiador de Londres, pues, investigou, fixo o percorrido que supostamente fixera ele, e iso que vamos nos a percorrer, ese auténtico maratón, que non son 42 km, sino son 246. Entón, pues, eso, como revivir a historia,
que salvedade intentar non rematar como rematou esa historia, claro. Esperemos que non. Esperemos que non. Pois dende aquí toda a sorte do mundo, moita forza e a ver se si te sintes aí como un atleta clásico. Sí, vamos a por todas, vamos a intentalo e na máis, non deixar resquicio a decir, oye, nos rendemos ou non nos demos todo, non. Vamos a por todas e eu creo que sí, vamos a poder con ela.